pode dicir que ten que haber xente programas como estes para que a muller darlle explote. Eu creo que é o que me gusta, o programa este, que se fai para que a muller teña voz, e que fale alto e claro, e que vexan o que hai, porque hoxe como unha persona que estuve meio retraído, anos, e agora estou disposta a falar. E digo que a muller que hai que darlle, bueno, que teña, que sea como home, que deixen falar e ser unha das boas persoas. Exacto, moi ben. Pois solo, mira, solo por lo que acabas de decir, que a película pero Olha, por eso que nos dicen moitos anos xa, debía de quedar na casa, pero non, eu vou. por iso, xa me pareceu unha pena mirar. Eu vou, non quedo na casa. Xa estuvo moito tempo. Pois moi ben, Miguel. Pois non tedes máis. A ver, Eu corto-me, non te cortes, mujer, non. Veña, Miguel. veña, raza de... A ver, Bueno, eu, no particular, gustou moito da intervención de Puri, explicación. sí, é que eu un pouco mala, por iso teño un chisme hasta se me olvida. Bueno, outro día que estivemos na tua casa, precisamente falaches deste tema, entonces eu, no particular, quería que afondaras na tua opinión sobre o traballo da muller na casa. Eso que nos dicía de que era invisible, de que non era estimado como debería, de que as mulleres ese debería ser considerado un traballo de verdade e non unha obligación das mulleres, era o que comentaba eu, non? Entón, se nos pudieras falar un poquinho desa cuestión, o sea, en particular, estamos moi agradecidos. Eu vou máis 13 fillos, non? Sí. Tendo en conta motivado. Claro, pensando que ten 12 fillos. Tens 12 fillos? Sí. Sí, teño 12 fillos. Claro. Agora teño 11, claro. Eu creo que só quero recordar isto porque pareceume que... Experiencia. Sí, experiencia. Entonces, bueno, as mulleres que temos un, 2, 3 fillos, sabemos o que é a crianza, pero ter 12 fillos, non? E esa conciencia que tes ti de que debería ser considerado un traballo de verdade, de ser visibilizado. Se eu tuvera que escribir a miña vivencia, que vou escribir, que me aburro moito, aburro-me, que estou un pouco tarada de para moverme tal, se tuvera que escribir, vou escribir a miña vida, porque mira, ter 12 fillos, que é unha vergonza, non? Como vai ser unha vergonza? Era, me vas a escuchar, perdón. Mira, dunha vez, perdonade que me vino algunas veces que hablo un castellano, porque teñamos unha muller na casa que falamos sempre castellano. E como tiña tantos críos, se falamos un gallego, falábamos un chapurrero. E entón na casa decidimos falar o castellano e fora o galego. Pero agora escápasenos. Non sabes, é tal, perdón por eso. E quero dicir que tiñamos un muño na casa destes de dar así arrancada para fazer, bueno, para fazer fariña por os animales, non? E eu, claro, non tanto rapaz, non andaba por aquí, outro por ali, pois fui chicar ali ao Manuel, colleu-lle o crese e rompeu o brazo. E de romper o brazo non le viña non era rapariga, non era, teño que dicir o nome, non? E cheguei ali, e sabes o que me dixo o médico? Dixo, oye, quantos hijos tens? Claro, dixo, que non eran 12 veces. E dixo, manda, digo, se para mí, dixo, manda, que non este tantos hijos como en alguna casa terlos. Aquí parece a educación dun señor médico. Era me dixo, pero non me quedei corta tampouco. Saltei a dixo, mire, estou dudando de que eu trago aquí o rapaz co brazo roto. E xa estou dudando se os teño mo arreglará ben. Non sei se terei que ir a outro lado. Porque como eu
Mira, non me pidió perdón, pero tuvo medo. Por eso yo digo con unha nai, con os filhos, a cos que sea, sacos adiante e trágate a grande, sea. Porque tiene fuerza. Y los hijos se la dan. En la familia. O, quero decir que dan. Quen me quer máis que a un filho? Mira, nós tuvemos a desgracia de morrer e estamos todos os días con ele a cuestas. Non morreu porque queda en ti. E vive en ti. E sigue vivindo. De certa maneira. Pero é iso. Dá forza. E esa é a riqueza. Porque podes ter diñeiro, podes ter moitas cousas e non tens a forza para levar a cousa adiante e que pasa. Non vale de nada. Pois iso foi Manolo, mira. No. Ir a reparir que non está aí, se non está aí, non. Pero a mí eso non me hace, e non sei se me confía, diga ali. Non me gusta. E a papá que lle parece vos? E ali. Agora me está preguntando por unha cousa que non sei nin... Eu, cando era así, nin teu pai non vía ninguén. Eu non podía. Eu quen para se meter na miña familia. Oye, pero que é cara, non? Que é posible eso? Que educación? Pues Tiene ninguna. que solo ser por respeto, por ser un ser humano. Educación ninguna, era médico, solo tiña estudios Non médicos. me acordo que a mulher a ver ele na súa casa con comería como os porcos. Pero é que está dicindo que le daba a rapaz ao médico. As Oye, mulleres. pero que che digo que me sabía. Ainda siguen, non? Se Sabía levanta como o un rapaz xefe. ao médico, vas a unha consulta de pediatría, e que a maioría é que son as Pero nais. que eu non Non son os quero. pais non piden permiso para levar rapazos aos médicos. Non piden permiso para ir Era ao colegio. a falar a escola. A falar á escola, nada, sempre son as mulleres. Ou eu, desde logo, na miña experiencia personal, pasou sempre eso. Sí, sí. Eu alucinei con este cousas non. Por eso o diagrama ese de que é aplastante, pois as referencias que piden. Claro. Quen foi os maiores nas casas en general? As As mulleres. mulleres. É aplastante. É cos abuelos, é cos... con todo. Por qué? Porque nós mismas somos machistas. É que, por qué? Porque nós mismas somos machistas. Claro, pero por qué? Porque primeiro xa robaron o vientre, e segundo coidaron toda a vida. Pero a culpa moitas veces non xa só da sociedade, senón de nós mismas, que nos É por educación tamén. imprimiron ese papel a nós, dixeron nos nós, ese papel é noso. A tradición. A Pero tradición. pensar incluso unha cousa, a estrutura esta, que ten a muller nesa fase, tamén afecta incluso aos homens. Decides Sí, sí. o de pedir as licencias. Eu, cando naceu a miña filla, fui o primeiro na miña empresa que pedi o permiso de paternidade. Eu, polo menos, a maior parte de todos os meus amigos estarían encantados de poder disfrutar dun permiso de 2 ou 3 meses. Pero a propia estrutura, na propia empresa, hasta está mal visto que un home pida un permiso de paternidade. Pero se vostede non dá de mamá, pero que o permiso de maternidade non me paga de mamá, pode darle o biberón, pode atender, o sea, hasta está mal visto. Eso. Entón, eso fai, e é máis difícil con un... Así a miña filla digo, a primeira machista estía, eu teño 2 fillas, e a primeira me pedí moitas veces, sobre todo a máis nova, que é a que vive máis comigo, e a primeira machista estí. Porque non lle dix, por que non fai papá isto, por que non fai o outro? Porque sempre tens que supervisar a ti, a primeira machista estí. É verdad. É un cambio de modelo social, Sí, totalmente. porque non hai unha sustitución. Xa. Por exemplo, vimos da familia tradicional inspirada e levada a través da religión e non se sustituye, simplemente se ataca ese modelo. Xa. Entón, pois, quedas un vacío tamén, porque a familia é un pouco a base da estrutura da sociedade que temos, ou que, na que convivimos, sobre todo no rural. Ir á misa, obrigaban a ir ao catecismo, todo eso. Que escutabas a un cura, e Dios era un home. Entón, pois, todo é un sumatorio, todo é un sumatorio. Entón, un pai é o que manda na casa. Ele vai de caza, pero a muller queda aquí, non? E ti vas asimilando eso, é dicir, eu tamén quero ter unha casa que me manda unha muller e vivir así.
podes pretender ir a insultar a esa persona, ou a presionarla, ou a decirle que é un machista, ou esas cosas que va, inconscientemente eu son considero unha víctima do machismo tamén. En certo modo, sí. Comprendes? Eu, Sí, claro. non se ten control. A mí me impuxos un modelo machista e chámame machista. Eu non teño culpa de que é o que dicía Manolo. Isto leva tempo, isto hai que saber tratalo, Claro, non, en certo modo. e que ninguén se atribuya a concepción da defensa. Claro, por iso digo que o loita feminista non é unha cosa de mulleres, é unha cosa de todos. Unha cousa de todos. Pero todos temos que loitar por todos ter os mesmos dereitos. É que o tema é que moita xente pensa que o feminismo é o embrismo. E o embrismo é un concepto que loita polo que é o machismo, pero por ao revés, non? O que é o machismo, pero en femenino. Eso é o embrismo. Por encima do concepto sexual está a productividade. Tú vas a unha empresa, produce máis unha muller ou un home, iso debería terse en conta tamén. Eu creo que as mulleres poderían ser ou deben ser moito máis productivas como homes na mesma empresa. Hai moitos estudios que o din. Por exemplo, hai empresas nas que traballan mulleres porque son moitísimo máis productivas que os homes. Por exemplo, a industria conservera, traballan mulleres por eso. Son máis traballadoras, teñen as manos máis finas, son máis meticulosas. Hai industrias onde traballan máis mulleres por iso. No mundo celta, a sociedade era matriarcal. Matriarcal, sí. Creo que era matriarcal. Bueno. De feito, os escritos deses romanos, que foron os primeiros que deixaron a documentación, creo que poñían que... No. La cultura castrexa. Non vamos a entrar en debate No, é un complexo. debate complexo. Non existe No hai documentación documentación constancia histórica ou antropolóxica ou cultural de que houvese ninguna sociedade matriarcal na Europa da Idade do Ferro. Outra cousa é o papel da muller poseedora de terras, como decía Estrabón, que podían ter terras, pero eso non quer decir que a estructura de poder non fose patriarcal. De feito, as estructuras matriarcales danse normalmente en sociedades cazadoras-recolectoras que son máis igualitarias, non en sociedades de agricultores ou pastoreo, onde normalmente o cabeza de familia Perdón, matriarcal, cazador-recolector. Pero igualitaria. Pero a muller Os homes están moi ausentes. bastante igualdade. No, porque están en igualdade, non hai posesión, non hai Muller riqueza. Non hai propiedade. É que, bueno, son justificaciones da historia para construir un relato máis bonito. Igualdade, pero igualdade non. Un pouco romántico. É como dos vikingos, ahora se está construyendo un rollo vikingo tamén, lo visto? No. Donde a sociedade vikinga pues era unha sociedade igualitaria totalmente e non é real. Non ganaron precisamente poder a muller, ni liberdade, ni igualdade, que ha chegado os romanos nin da Iglesia Católica, por decir Iglesia Católica, as outras igual, non? Ni da religión. Non ganaron. Non ganaron igualdade. A religión de por sí, todas as religións que van a restringir, limitar. O término... Eu son moi criteriosa. Eu son unha muller moi criteriosa. Claro, non poño en duda a fe, é unha cuestión. Digo que señores que me enseñou moitísimo. Non ten nada que ver. Digo, por aí non chegaba a onde cheguei. Claro. Digo que son as religións todas en general, porque vamos a ver, o irlandismo é moi máis machista ainda. Mira, vos pensade unha cousa son as creencias religiosas que podamos ter, cada un, que son moi respetables, e outra cousa é, digamos, a religión ou aparato político que rixe unha religión, que sería o catolicismo a iglesia, ou tal. É diferente. É como unha cousa é un partido político e outra cousa é a miña ideoloxía política. Entón, a religión, cando se impuxo o cristianismo en Europa, obviamente supuxo unha merma de liberdades para a muller. Por qué? Porque a concepción da Iglesia Católica do cristianismo como religión xudeo, que ven do xudaísmo, a muller está recluída na casa. Falamos dunha religión que Deus é un home. Empezamos por aí. Deus é un home. Deus fai o home. E do home saca unha postura para facer a muller. Xa te está dicindo a dependencia, o sea, eso é mitoloxía, pero no propio relato mitolóxico xa te está falando da sumisión da muller ao home
e de todos a un home que é Deus. Noutras religións é unha deusa, É peor. é diferente. E noutras é peor. E noutras é peor. É peor. Claro, aí non... Entón, esos discursos marcan tamén a forma de ver o... A conciencia. Claro. A conciencia, que chama conciencia, porque unha muller está, eu creo que está moi influída, moi prisionera desa conciencia que lle foron inculcando no medio no que se criou. Como rompes eso? Por que a sexualidade femenina é diferente que a sexualidade dun home? Por que está mal visto ter relacións sexuais, ter masturbación? Porque na concepción cristiana e xudea o sexo só ten un fin, ter fillos. E fora dai é un pecado, e iso se transmite. Cando a sexualidade Pero aí donde é para ter fillos, para relacionarte, para moitas cousas. Eu antes fixeime ainda, estaba vendo o luar, un cuarto de hora, pasou un detalle, que as cámaras da televisión enfocaron a unha chica, bueno, pues que tiña un aspecto prominente. Por que non enfocan a un señor que ten unhas características? Sempre enfocando a aquela chica, pero que ademais chocoume moito, dixen, que machistas son, e que de verdade que me chocou, que me pon de malas eso. No fútbol pasa, nos deportes. Pero fútbol igual. Porque a maior parte dos cámaras son homes, entón, e enfocan a chica guapa. A unha chica guapa que sale ali toda ben posta, ben tal. Digo, por que? Por que, por exemplo, nas orquestas, as mulleres teñen que salir todas despelotadas e os homes todos tapaditos? Co frío que fai. Por eso- Eso a mí é que me chocou. Por eso decía antes, cada mar de donas dos seus corpos teñen que se dañar das súas mentes. Eu de verdade. Se salen en pelotas aí, pues, Mira, viña. Porque moitas veces yo exigen. ter un sistema. porque senón non te Hai que contratan. cambiar o... Porque senón non te contratan, simplemente. Porque como